No meu pueblo falase prácticamente como falamos aquí, entendémonos moi ben, pero eu estuve cunha xente que falaba portugués cerrado, e cando cheguei aquí, eu só falaba portugués, entonces, claro, a xente que me viña, pois, sobre todo os rapaces, que eu, claro, tiña 13 anos, imaginadevos como podía sentirme, ríanse. Bueno, foi difícil, por eso non tiña a miña nai, non tiña a meus irmáns, non tiña a nadie, era outro mundo. Eu estaba acostumbrada a estar sola nunha casa con un matrimonio e 2 nenos, e aquí, pois, lidaba con muchísima xente que non conocía de nada. Vivía alí, tiña unha habitación e dormía ali cos dueños, dormía ali. O sea, eu estaba a pensión completa, tiña a miña habitación, comía con eles, vivía con eles. Pero os cuartos non os administraba porque non os tiña. A mí non me pagaban, pagaba a miña nai a final de mes, e eu durante non sei quanto tempo non sabía nin o que ganaba. Bueno, despois o tempo foi pasando, entón despois sí, porque resulta que eu cando vin pa aquí, vin porque foi un señor de aquí á festa ao meu pueblo e preguntou quen era. Entonces preguntoume se quería vir traballar, dixenlle que sí. Lógicamente non lle fui dicir aos meus jefes que me viña, chamou miña nai por teléfono aos outros que tiña, porque eu xa estaba estudiando e traballando noutra casa en Portugal, en Braga, e que xa non iba máis que iba a vir pa aquí. Entonces, pasado un ano, ou un ano e pico, chamaban por teléfono esos meus jefes de Portugal para virme buscar, e viñeron aquí. Entonces dixéronme que me iban pagar o mismo que me pagaban aquí, e os meus jefes de aquí, ao sabelo, pois subiron o sueldo. Entonces, porque eu non sei se foi porque tiñan medo que eu marchara para lá outra vez. Eu en Trimo, cando me falaban de Trimo, era como hoxe, para min era como se fora, pois, ao mellor a Coruña. Era a capital, e eu non conocía en Trimo, eu nunca viñera en Trimo. Cando estaba traballando e estudiando ao mesmo tempo, vía xente, pero bueno, vía as monjas, vía vía moi pouquiña xente. Entón, a min chamaba muchísimo a atención a xente que viña, as señoras todas moi ben arregladiñas, peinadas, pintadas, que no meu pueblo non se pintaba nadie, ni en soños, andaban sempre de negro, e, bueno, eu no meu pueblo, por exemplo, a miña nai recórdoa sempre de negro. Sempre, hasta hai un par de anos, recordo sempre de negro. Miña abuela, igual, ya sin tiña de aí do pueblo, recordo xente da miña infancia que eran, para min eran vellas, pero eran unhas mozas, recordo-as de negro toda a vida. E creo que en Trimo vexo moi ben, vexo que isto vai crecer, non vai menguar. Facía falta, pois, algo de traballo, un empresario que tuvera ganas de invertir aquí, que é unha pena porque a calidade de vida aquí, sabedes o tempo que aquí respírase aire puro, e o tempo é moi bo, o clima é moi bo, e, bueno, despois temos unha tranquilidade que non hai en outros sitios.